Gracias a xente do sector, que vexo que algúns andan por aí, porque sin vos, pois os demais non pintaríamos nada. Bueno, para empezar direi que houve un precursor aquí no Ribeiro, que era Xosé Antonio Iglesias, definiu o Ribeiro como unha zona de transición. Tiña toda a razón do mundo, porque o Ribeiro é unha zona que recibe influencia do mar, que ten dado tantas e tantas temporadas aos viticultores. Ainda hai uns anos vin como a xente corría a dar o sulfato por culpa do mileo. Tamén influencia continental, da que tedes un triste recordo pois neste ano pasado, caxeadas e todas as cousas, non? E por suposto, esa calor que ven forte, potente, que ven no bravo, non? Iso é o Ribeiro. O Ribeiro, unha viticultura de alto custo, son altísima calidade de caldos e capaz de dar compensa os esforzos. Que dá o Ribeiro? Pois é capaz de dar viños equilibrados, aromáticos, finos, frescos, elegantes e ao mesmo tempo encorpados. Dito de outro modo, a vantaxe de estar no sitio adecuado, de estar no sitio apropiado.